esta presentación da FTG 2022. Temos con nós o director do festival, Carlos Ledo, temos con nós a César Fernández, vicepresidente segundo da Diputación de Ourense, e actores e algún concelleiro, como é o de Cultura, que clausuraran este ano. Eu, sin máis, bueno, pois vou deixar a palabra a César, o vicepresidente segundo de Cultura da Diputación de Ourense, e logo, bueno, falará Carlos e os actores. Moi ben, pues, moitas gracias, alcalde. Moi bo día a todos e a todas. A verdade que para min é unha honra poder estar aquí hoxe, pois acompañándoos nesta presentación dunha nova edición do Festival de Teatro Galego do Carballiño, un festival xa máis que consolidado na xenda cultural galega e que ten pois varios puntos a